Vedes ese tenreiro? Si, está moi maliño, e chega o momento no que nós intervimos. Tras moitas probas... Fómonos dando conta de que eran bacterias e conseguimos cultivar unha colonia illada. Esta bacteria chámase Bordetella bronquiséptica e afectaba ao aparello respiratorio. Ademais, atopamos unha infección vírica e un antibiótico, do cal non imos dicir o nome para non facerlle publicidade. O resto de animais non infectados vacinámolos con Bovilis bovipaz RSP subcutánea, con 2 dosis separadas 4 semanas entre sí e un recordatorio anual antes dos períodos de maior risco.